fraude, porque nen recuperamos dereitos, nin tampouco gañamos novos dereitos. Mas ben o contrario. O que se fai é consolidar a reforma laboral do 2012, xa antecedida no 2010 pola reforma de Zapatero, e que nos levaran todas estas dúas reformas a tres folgas xerais. E 10 anos despois, como vedes, non é xa só que haxa unha renuncia do entreguismo sindical de UGT Comisións a renunciar a esa loita e consolidar e blanquear despois de 10 anos esa brutal reforma laboal, sino que ainda por riba faise por un goberno sustentado en dúas forzas políticas que proclamaran aos 4 ventos que derogarían as reformas laborais, e na realidade o que están a facer é precisamente o contrario do que prometeran. O grave é que aqueles que din que votar en contra desta reforma que hoxe se debate é estar coa dereita, parecen esquecer que aquí o que demostra quen é de dereitas e de esquerdas é o retrato que fai cos seus feitos e cas súas políticas. E aquí o que a realidade é que o goberno do PSOE e de Unidos Podemos o que fan é renunciar precisamente ás súas promesas electorais, pero é tamén facer a política da dereita, porque o que fan é resucitar, consolidar e perpetuar unha reforma laboral como é a reforma laboral do 2012. E agora quédanos a loita, efectivamente, de intentar, como xa fixemos no 2012, impedir que se aplique esta reforma, minimizar os impactos desta reforma, se non somos quen de conseguir, coa forza que fixemos a toda hora, que forzas políticas que sustentaban o goberno se sumen tamén e sexan voz tamén nosa no Congreso a hora de dicerlles que non a esta reforma laboral. Moito ánimo e coa siga na rúa, a loita continúa.